Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Xosé Manuel Vázquez, portavoz de Bloque Nacionalista Galego no Concello de Meis. Señor Vázquez, moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noites, moitísimas grazas por o convite. Bueno, como empezamos un balance desta legislatura no Concello de Meis, que estamos tocando o 50% da legislatura? Estamos no ecuador da legislatura e é unha especie de continuidade da legislatura anterior e unha legislatura que comezou mal. Dedicáronse a facer unha campaña falando da austeridade, ser o goberno que menos cobraba da comarca e de que non subiron os impostos aos veciños na anterior legislatura, o cal é verdade, pero esqueceron decir unha cousa que nos facíamos en campaña. O BNG deulle a alcaldía ao Partido Socialista baixou as dos premisas. Era unha liña vermella, baixar o soldo da anterior legislatura do Partido Popular e non subir os impostos durante 4 anos. En máis, un par de veces nos comentaron de se podían subir os impostos e dixéramos que era unha liña vermella. A nosa sorpresa é que comeza a legislatura, o primeiro pleno, se suben o soldo un 63% e suben os impostos un 40%. Que pasa? Que polo de agora a veciñanza de Meis non nota esta suba de impostos, porque o BNG, aproveitando descoñecementos estruturais de funcionamento administrativo moi graves, logramos paralizar os plenos e con alegacións non entrou en tempo e forma e non puderon subir os impostos aos veciños no 2024. Pero agora no ano 2025 vamos a ver esta suba de impostos. É dicir, comeza mal a legislatura. Despois, algo moi preocupante é a falta de diálogo. Quero deixar moi claro que temos unha relación moi boa, eu teño unha relación moi boa con todas as concelleiras e concelleiros, pero que é unha especie de ridiculización da oposición. Hai un modus operandi moi peligroso no Concello de Meis, que é o seguinte: o BNG se reúne coa veciñanza, a veciñanza nos manda as súas problemáticas e nos a levamos ben a pleno, ben por moción, ben por logo. Os resultados sempre son o mesmo. O modus operandi é: levamos, a alcaldesa me insulta, xa me chamou Sácome de Meis, que non se vou para nada, que debemos ir a primeiro curso de oposición, que engañamos a vecinanza e que mentimos. Despois, a realidade impose o relato da alcaldesa e teñen que solucionar o problema que, según ele, non existía. Eso sí, os 4 días sale sempre en prensa dicindo que solucionou ese problema que non existía. Quero, se podo, dar unos exemplos moi clarificantes destos. Algo que lembrará toda a veciñanza de Meis, a auga. Sacou un bando dicindo que a veciñanza de Meis malgastaba a auga. O BNG dixo: ollo, vamos a facer unha auditoría de como están as traídas municipais, porque estamos seguros que hai unha pérdida moi grande. A alcaldesa nos insultou, mentíamos, engañábamos, o modus operandi de sempre. Fixo esa auditoría, pérdida de auga de máis dun 65%. Todavía estamos esperando que pida perdón, non a nós, que a mí me dá absolutamente o mesmo, sino a veciñanza de Meis, que despois falaba. Un segundo exemplo, quizá máis sangrante aínda, a bonificación do IBI. Unha vez que suben os impostos, logramos paralizar e metemos unha bonificación do IBI en 3 puntos moi concretos. As vivendas de aluguer social, as cargadores de coches eléctricos e os propios coches eléctricos. Axudas que están financiadas e pedidas polo goberno do Estado español, onde goberna o Partido Socialista. Bueno, resposta da alcaldesa: mentimos, engañamos, etc. 15 días despois, no pleno, se aproba unha desas bonificaciones e as outras 2 van a levar a cabo no 2025, según dixeron. E un exemplo desta semana, para que vexamos que non cambia nunca o modus operandi, hai un problema estructural no edificio del CRA de San Salvador de Meis, de Centro Rural Agrupado. A comunidade educativa ponse en contacto co BNG e o BNG presenta un rogo. Porque nós nunca vamos á prensa, primeiro vamos a un rogo e despois, unha vez que se entera o goberno, o presentamos na prensa. Xa pudo ver toda a veciñanza de Meis ou outra vez o insulto. O BNG engaña, o BNG fai perder matrícula, non hai problema estructural. Xa adianto que vai a ser o resultado. En 15 días se va a solucionar a casa e acabará a alcaldesa dicindo que solucionaron un problema, bla, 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 bla. Ben a primavera igual non chove,
Exactamente, por una parte encantados, pero me refiero que ese é un problema. Pero había humedades, non? Hai humedades. A maioría absoluta do Partido Socialista, con Marta Giralde de alcaldesa e lideresa, bueno, e aparte de eso, pues, tamén me gustaría que comentara a dimisión da concelleira que claro, que comunicou a dimisión hoxe, máis o relevo que será sustituído por Estela González. E os orzamentos que se aprobaron fai un mes aproximadamente, a mediados de febreiro, perdón, o 25 de febreiro concretamente, fai hoxe un mes ou así. Bueno, na legislatura anterior vostedes compartían goberno. Non, sempre estivemos na oposición, nos dimos o goberno, pero mantuvemos sempre a oposición. Ben, pero necesitaba de vostedes. Neste caso non necesitaba de vostedes. E entonces agora que pasa? Todo isto. Seguimos máis ou menos igual. En canto, para intentar responder as túas preguntas, en canto ao orzamento, votamos en contra, pero votamos en contra porque os orzamentos de MEIS o toman como un asiento contable sin ningún valor. O exemplo é moi claro. Que fan co orzamento? Cuadran gastos con ingresos. E xa está, pero es que o orzamento non é real. Teñen unha maioría absoluta, agora non lle poden votar a culpa ao BNG. Se pasaron 4 anos, todos os problemas eran culpa do BNG. Pois mira, chega ao extremo, o orzamento de MEIS chega ao extremo, e me quero quedar moi corto, para que non digan. Máis do 40% do gasto total do orzamento, que supera os 3 millóns de euros, durante o ano o levan por recoñecementos extrajudiciais de crédito. Para que sirve un orzamento cando máis do 40% o teñen que sacar do orzamento e levarlos a unha figura que está recoñecida para unos casos moi específicos, pues superan o 40%. Para que faz un orzamento? É que cando din, é un orzamento bo, si é un orzamento auténticamente, gustalle moito a palabra, ornamental, porque despois non sirve para nada. Vou a por un exemplo de o último orzamento que lle votamos a favor ao Partido Socialista. O último orzamento que lle votamos a favor foi porque conseguimos a reforma estructural da Casa da Cultura de Paradela, donde hai unhas humedades bestiais, chegou a chover dentro, ali están a Banda Bertula e moitísimas asociacións facendo ali moitísimas actividades, e non logramos por orzamento, por eso lle aprobamos, que se fixera a reforma integral. A día de hoxe non está esa reforma integral. Entón, para que sirve un orzamento? Esa é a pregunta que nos facemos en MEIS. Para que sirve un orzamento? Comentaba vostede, bueno, retomando vostede o que comentaba vostede sobre a auga, non? As fugas que hai polas conducións vellas, polo tal. Como está o servicio de abastecemento de auga, como está o servicio de saneamento, e cal é, digamos, que a política deste goberno para solucionar estes problemas que sempre están aí. Aquí quero botarlle unha man ao goberno de MEIS. Fan unha cousa, unha vez que o BNG pon o problema, é verdade, fixeron unha auditoría. Por suposto que fixeron unha auditoría, pero es que quedou aí. Nos levamos un traballo moi serio e o presentamos. O presentamos diante da veciñanza e o presentamos no Concello. Que o gran problema é porque o BNG o que fai é falar coa veciñanza e falar con técnicos. E os técnicos nos dixeron que o gran problema é que hai moitísima, está moi mal a rede, porque cada vez que hai un corte hai que estrangular. E o que hai que facer son unhas llaves de paso, de maneira que se hai moitísimo, por exemplo, 500 metros, cada 100 metros estou dicindo algo sen coñecemento, pero me refiro para que se sepa, se poda cortar e a auga que se perda sea só nese tramo. Dependemos exclusivamente de traballadores do Concello que coñecen o resultado, como está a rede. Exactamente, a rede. Se esos traballadores, por calquer razón, están de baixa ou non poden, estamos absolutamente perdidos. Tamén é verdade que isto é un problema estructural que non depende do goberno de Marta, por favor, senón que ven de moi atrás. Como están o resto das infraestructuras, digamos, que pertenecen ao Concello? Poñemos os colexios, poñemos as deportivas, pabellóns, campos de fútbol, etc. Aquí facemos un paquete porque o tempo, os 20 minutos, panse. Aquí é unha das cousas que é moi fácil vir aquí e criticar absolutamente todo. Creo que isto é un dos puntos máis fortes que ten o goberno de MEIS. Sabe iso, despois dos insultos se soluciona, pero é verdad que solucionan. É máis, o estamos dicindo agora, e o verá a veciñanza en menos de 15 días como o CRA de MEIS va a ser solucionado. Aí
non temos queixa, non somos o non por non, aquí non temos ninguna queixa. Para a escola infantil ou para campo de fútbol de Meis hai orzamentos, ademais con subvencións de Exactamente, educación. e además a mellora da escola unitaria, que, por certo, o BNG, o primeiro que fixo foi falar coa comunidade educativa e porse absolutamente a disposición do goberno para que se solucionara, incluso cedendo o noso local, se fora necesario, para mediante duraban as obras. Bueno, política, bueno, e nos queda o novo centro de saúde, supoño que está a favor. Sí, pero tamén estou a favor de atopar auga na luna, pero es que temos un pequeno problema. O BNG se avisou. A Casa de Parga, cando se fixo a compra de Casa de Parga, a nos decíamos, nos dá o mesmo a Casa de Parga ou calquer outro sitio. O que queríamos era unha seriedade, e, por suposto, o que queremos son médicas e persoal sanitario. De que nos va a servir un edificio a futuro, que, por certo, a Xunta de Galiza, que ten orzamentado para o ano 2025? Para cando vamos a ter ese suposto edificio? É que estamos, es decir, estamos a favor, pero de que sirve estar a favor de algo? Tamén estábamos a favor do parque acuático, pero avisábamos que nunca íbamos a ter parque acuático. Isto empeza a ser un problema. E o Concello de Meis, e esta é outra cousa, aproveitaron a Casa de Parga, para facer unos proxectos pagados con diñeiro público, e a toda mes ten que acordar porque foron invitados. Iban a facer unha escola de hostelería da mancomunidade, iban a facer un museo etnográfico con cociñas abaixo, diñeiro gastado, fume, o que tanto lle criticábamos o Partido Popular, pasa agora unha forma de gañar votos sabendo que non van a facer nada. Está tendo a mano aquí a Marta para ir consunto onde faga falta e intentar agilizar el centro de saúde. Evidentemente ten o BNG e sabe que sempre a favor, e se é necesario damos un paso atrás para beneficiar o que é esa. Que pasa? Que hai un orzamento da Xunta que é ilegal. O único que ten a Xunta orzamentado é un proxecto que leva adiado dentro do ano 2023. Citaba o parque acuático. Algunha publicación por aí se resalta que un fondo de inversión suizo que o rescataría de cara ao ano 26. O Gallá. Nos, o Gallá, solamente pedimos o que pedimos sempre, que nos den un plan de viabilidade, e con ese plan de viabilidade... Pero o Concello que información aporta? Ninguna. Pero temos outro problema. O que te falaba da ocultación deste Concello. Agora temos un problemón enorme, pero problemón enorme en Meis e outros concellos máis, que va a ser la zona vulnerable de nitratos. O BNG é o único que está facendo algo. Ven de unas captacións que fixo o Estado entre o ano 2016 e o 2019 ao parecer en unha zona, un pozo de Cambados. Mesmo está en esa... Bueno, pois a alcaldesa, según di a prensa, tivo unha reunión coa Xunta. Non sabemos absolutamente nada. En que vai repercutir iso a veciñanza de Meis? Porque como nos metan en zona vulnerable de nitratos, imos a ter un problema. Queremos saber de onde sacan esas medicións, culpa do goberno español, e queremos saber que va a facer a Xunta. Porque de unha zona difusa nos acaba de meter en unha zona vulnerable. Eso é un problemón para Meis. Quen va a pagar esas consecuencias? A veciñanza de Meis? Pois a alcaldesa, ao parecer, tivo unha reunión coa Xunta, según di a prensa, nós non sabemos absolutamente nada. Ese grado de ocultación sirve como resposta ao parque acuático. Eu sei o que sei pola prensa. Xa. Polígono industrial de Meis como Barromeis, porque hai que decir Barromeis. Non existe. Polígono industrial, Barro. Eso é culpa exclusivamente del Partido Popular con aquelas grandes mentiras que nos lle chamábamos fume. É que non quero lembrar a granja escola que iban a facer ali do século XXI, etcétera. É que eso doeme xa o engaño. Sacamos o noso terreno de Meis para facer un polígono industrial propio de Meis, cando a capacidade de un concello para hacer un polígono é moi clara, é cero. Na outra parte, que sería todo o que teña que ver co turismo, coas festas, digamos que locais, ou as festas gastronómicas, como os callos, os viños, ou o galo de corral, que hasta, si querido, podemos meter aí, ou as religiosas. Estamos a 2 semanas ou 3 da Semana Santa, non? E da Romería das Cabezas. As rutas da pedra e da auga, as sendas verdes, como está o servicio de mantenimiento, de señalización, de limpeza?
Estamos ás portas de que cheguen os turistas. Sí, está bastante deficiente. Está moi preparado que son as zonas onde pode chegar unha cámara, Armenteira e Paradela. Pero despois a zona da ruta da Pedra da Auga o resto do tramo está en un resultado de acordo que acabamos a ir do inverno e todo, pero non está en unha boa situación. Os camiños, é que este é outro gran problema. Dende o BNG sempre optamos a que ten que haber un calendario de limpeza dos camiños e todo. Non existe o calendario. E que pasa? Que creamos a imaxen de caciquismo. Eu non digo que se esa, eu digo que se crea a imaxe. A xente, cando se limpa algo, se limpa porque é o amigo de tal. Levamos 6 anos solicitando un calendario de limpezas. Non se fai. Un plan. Exactamente. Por qué? Porque precisamente agora ven Semana Santa. Dou por feito que van a empezar agora as épocas de limpeza e todo. Pero non é mellor ter ese calendario xa feito para simplificar e que non haya esta imaxe que creamos no Concello de Caciquismo. E esta é a razón. Sacamos moito, é un goberno moi de foto. Un goberno moi de foto, moi ornamental. O que é a figura de Armenteira e a figura de Paradela va a salir perfecto. Despois o que hai en medio podes caer. Durante o resto de ano os camiños están casi impracticáveis, as rutas están impracticáveis. Eso sí, se algún día vamos a facer unha andaina, unha cosa así, se prepara, se limpa. Pero non hai unha limpeza continuada, non temos un concello, e iso o saben todos os veciños porque son fundamentalmente uno dos maiores problemas. Dende o BNG de Meis, a veciñanza nos va mandando fotos que vamos continuamente de como están os resultados, e podemos decir que están moi defectuosos. Pero hai máis parches que planificación. Por suposto, é todo parche. É todo parche. Agora chega a Semana Santa, se intentará facer, pero todo parche. Sempre se fala de grandes proxectos que despois non se levan a cabo. E o proxecto de limpeza creo que é un dos grandes problemas que temos en Meis. Tamén hai que decir, somos un concello moi extenso e moi difícil. Por eso nos falábamos de unha planificación que a xente sepa cando lle toca a parroquia de Paradela, cando lle toca a parroquia de Armenteira, cando lle toca a San Salvador, etc. Claro, porque as parroquias e os lugares teñen dereitos tamén, non? E aí vive xente, e son veciños igual que os do centro de Meis, non? Eso é o gran problema. Outra vez, a gran obra deste, xa sabemos que va a ser outra vez dedicada á Plaza da Feira. Esa va a ser toda a obra grande que fagamos outra vez en Meis. Creo que esos fondos que se sacan da Diputación e de outras se poden sacar para outras parroquias. Meis, bueno, ten, aparte de moitos atractivos, non só o camiño, a variante espiritual, non só as festas que fai e todo eso, os pequenos hoteles que ten de Encanto e todo este sistema, bueno, celebra, entre outras cousas, pois a unha Pascua moi característica, moi única en Galicia, non? E sigue sendo un atractivo que beneficia toda a contorna e move toda a economía. Entón, non sei como isto se pode ter, dende o seu punto de vista, un pouco deixado da man, non? Eu non digo que deixe da man, traballa moitísimo que é a festa. O que pasa é que o que se traballa moitísimo é todo aquilo que poda sair nos medios de comunicación. A festa de Paradela va a estar totalmente ben, non hai problema. A parte da Armenteira, solamente o Mosteiro da Armenteira. Pero ese é o gran problema, que a veciñanza que vivimos aquí os 365 días do ano estamos abandonados a cambio de unha publicidade excesiva de unhas festas que ni siquiera necesitan esa publicidade. Dende o BNG sempre optamos a unificar. Somos un concello moi extenso, Paradela coa Armenteira. Esa unificación. Aquí non, aquí se fai a festa de Paradela e se separa absolutamente da festa da Armenteira. Incluso generando unha conflictividade entre a veciñanza, que isto xa avisamos bastantes veces, que os de Paradela consideran que se beneficia a Armenteira e a Armenteira que se beneficia a Paradela. Estou falando destes dos extremos precisamente pola Semana Santa e a gran importancia que ten o Mosteiro da Armenteira. Estamos falando de un dos sitios emblemáticos a nivel mundial. E non olvidemos o campo de golf. Como está o campo de golf e a valoración da fundación e a xestión? Nosotros aquí creo que a propia alcaldesa ten que recoñecer a nosa caballerosidade absoluta e a nosa forma de actuar despois dos grandes problemas que xenerou o expresidente do campo de golf, como o BNG o único que fixo foi protexer os traballadores. Estou orgulloso de como os traballadores asinaron incluso, é dicir, a loita que tiveron os traballadores do campo de golf de Meis
frente a aquel nefasto presidente, que foi algo que era incrível, e como o BNG con unha caballerosidade enorme o que fixo foi solucionar unos problemas sin nada máis. Solucionar unos problemas que eran gravísimos. Estamos falando dunha industria judicial donde nunca quisimos entrar. E no Parque Eólico do Monte Castrobe, que colle os concellos, ou tocaría nos concellos de Meis, Barro, Pontevedra e Pollo, vostedes están a favor, en contra? Estamos absolutamente en contra, e además somos dos máis perjudicados porque o Monte das Excusas donde iría a hidroeléctrica. A xente, de todas formas, aquí creo que hai unha unión moi grande, porque son moi conscientes a xente do que significaría solamente a construcción, significaría a auténtica destrucción do monte, solamente a construcción, e depois unha hidroeléctrica, algo moi simple. Cal é o valor que gaña os terrenos cando se te pon un monte eléctrico e eres o centro da hidroeléctrica? Se perde hasta un 60% de valor das vivendas. Eso todo o mundo sabe. Todo o mundo sabe. Non podemos estar en contra. É que non me entra na cabeza como dende a Moncloa, dende a calle Génova e dende un piso de Madrid se pode pensar en por un bicharraco de 200 metros en unha das ligas máis fermosas do mundo. É que solamente... Mira, que o pongan no Bernabéu, como decía nuestro compañero Néstor Rego. Non podemos estar máis en contra destas animaladas. Unificando, por exemplo, co problema, falábamos dos nitratos, pero como se pode falar de darlle un permiso ambiental a Altri e decir que temos un problema de nitratos porque temos viño? Quizá tenemos que saber se tamén utilizan nitratos os eucaliptos, algo que parece ser que non se fala nunca. É dicir, todo este problema medioambiental son coa nosa saúde. O BNG está absolutamente preocupado pola saúde. Volto a repetir a preocupación extrema que temos co de ser declarado zona de nitratos. Por qué? Porque eso significa que as nosas augas están en mal estado. E se as nosas augas están en mal estado, vamos a mellorar metendo un monstro como Altri. Vamos a mellorar metendo electrointensivas. E a solución da Xunta, que é a única que nos deron polo de agora, de crear grandes plantas de biogás, cando hasta en Lugo atiraron abaixo polo impacto medioambiental, nos parece lamentable. Non se pode xogar coa nosa natureza. Señor Vázquez, chegamos ao final deste camiño e temos que facer unha parada, pero ten a última intervención, o último minuto para dicir o que vostede queira. Vale, casi prefiro perder este minuto porque hai unha resposta que non te din. A nosa compañera María Sancho abandonou o Concello e dende o BNG todas as decisiones particulares, un máximo respecto e respecto absoluto. O Gallalle vaya moi ben, personalmente tive unha boa relación con ela e o BNG o único que desexa ante estas decisiones persoais é que se respecte absolutamente e nada máis. En canto ao que me pode quedar de minuto, creo que o BNG estamos fiscalizando o Concello dunha maneira dura, pero curiosamente temos unos votos favorables a todas aquellas mociones que son positivas para o Concello de Meis. José Xoán Manuel Vázquez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima. Moi boa noite, moitísimas gracias. Un placer estar con vosotros, moitísimas gracias. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos. Estuvemos con Xosé Manuel Vázquez, do BNG, portavoz do BNG no Concello de Meis. Estuvemos con Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía, e con Sabela Fole, a portavoz do PP e presidenta do PP, recentemente presidenta do Partido Popular no Concello de Cambados. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Gracias a todos, adiós.